na búsqueda de animais de compañía. Así que Dona María encheu a súa cestiña con animais de compañía, volveu para casa e de camiño atopouse cunha veciña destas curiosas demais. Quen lle preguntou: "Bo día, Dona María, e que leva vostede nesa cestiña?" "Bo día, nena. Pois verás, le un luminoso vagalume, un calmoso caracol, unha moura vaca loura e un fero camaleón." A vecina, moi alarmada por tan rara compañía, correu a dicirlle un garda ao que levaba Dona María: "Señor garda! Señor garda! ¡Cállate, que non se pode permitir! ¡Non pode ser! Porque acabo de toparme con Dona María e Dona María esconde nunha caixa un luminoso caralume, un calmoso vagacol, unha moura camaloura e un feo bacaleón." O garda exclamou averiado: "Isto se vella unha conspiración." E foi dar parto ao alcalde, quen presidiu unha reunión. "Señor alcalde! Señor alcalde! Pare! Que non me fai caso! En serio, acabo de atoparme ca caiciña de Dona María e dis que carga nunha cesta un luminoso bacalume, un calmoso camacol, unha moura vagaloura e un fero caraleón." O alcalde, pero que moi alarmado, saiu correndo ao balcón para advertir a toda a poboación: "Cidadás! Corran a salvarse! Atacan nos seres de outra nación! Está aquí o luminoso caralume, o calmoso vagalume, a moura camaloura e o fero bacaleón." A cousa seguiu poñéndose moi seca, porque o alcalde mandou prender a Dona María. E ademais, a caixa ordenou abrir. Sabedes o que saiu de dentro, que a todos fixo sorrir? Un luminoso vagalume, un calmoso caracol, unha moura vaca e un fero camaleón. Pois claro, meus nenos, o que iba a levar eu máis que un vagalume, un caracol, unha vaca loura e un camaleón. Dona María meteu os seus pechiños na cesta e volveu moi feliz e contenta para a súa casa. Tanto que ia cantando unha canción: "Luminoso vagalume, un calmoso caracol, unha moura vaca loura e un fero camaleón." Luminoso vagalume, un calmoso caracol.
Mira, Había moito, pero ao Teñen final... queridos pequenos. Oh. Teñen Teñen que ir os nanos de infantil. que tamén queren escoitar estes contos tan estupendos. Pero vamos a ver, como fixeron?